como podedes ver unha turbina, un regulador, un momento térmico e un receptor. Esta turbina aproveita a auga dos baixantes dos canelós para xerar electricidade. Convirte a enerxía da auga en enerxía cinética. Meu compañeiro Sergio vai vos explicar os beneficios desta turbina. Grazas a esta turbina podemos reducir a nosa factura de luz proporcionalmente. Tamén, aproveitando esa auga, podemos xenerar enerxía limpia, sin contaminación ninguna. Debido ao seu escaso tamaño, podes colocar tanto en vivendas, como en almacenes, como en edificios de gran altura.